Ola, boa noite. Vén de rematar o pleno ordinario da Corporación do Concello de Betanzos que se corresponde ao mes de xullo. Hoxe no BNG, como é habitual e como se recolle no ROM municipal, presentamos tres mocións. A primeira delas facía referencia aos recortes que se están efectuando no Centro de Especialidades, no Centro de Saúde de Betanzos, coa que pretendemos que se dote a ese centro de saúde do persoal necesario para que os betanceiros e betanceiras non teñan que esperar durante días, semanas mesmo, para seren atendidos polos seus médicos de familia, para facer as súas analíticas ou para ser atendido polos pediatras. Tamén presentamos unha moción para instar ao Goberno a que nos informe sobre o que vai pasar coas atraccións na festa de San Roque, que está a piques de comezar en 15 días. Non nos souberon dar ainda unha resposta do que vai pasar con esas atraccións, pero non obstante, o punto máis importante de hoxe foi a toma de posesión do noso compañeiro Antón Tenreiro, que se une ao grupo municipal do BNG. Antón. Sí, hoxe se pode decir que debuto, non, en estas lides, non, de agora de representar o pobo de Betanzos aquí no Concello a través do Grupo Municipal do BNG, coas dúas compañeiras. Espero cumplir, o meu traballo, non, reforzar o BNG, levar adiante un proceso que leve a un cambio que é necesario neste Concello, moi necesario, debido á situación económica que arrastra. E tocoume hoxe defender a moción para o saneamento dos ríos e da ría de Betanzos, que están nunha situación moi preocupante, moi degradados, con moitísima contaminación e, polo tanto, a parte desta moción, elevamos tamén ao Parlamento de Galicia outra iniciativa a través da nosa diputada para que as entidades e as persoas que dependen da ría, tanto a nivel deportivo como a nivel asociativo, como a nivel tamén extractivo, como é a Cofradía do Miño, pois que vexan unha mellora real e non o abandono que está tendo a ría e a falta de control dese saneamento. Vamos a seguir adiante co traballo, vamos a intentar implementar tanto a cantidade como a calidade e a conexión coa sociedade de Betanzos e agardamos que todos valoredes o traballo